Quero presentarlles a un gran artista que para moitos non necesita presentación, pero bueno, hai que decir que é de Lugo, hai que decir que el quixo sempre ser artista, pero os seus pais decían eso, hai que formar unha familia seria, etcétera, etcétera, non? Pero el dalle que te pego a tal, hasta que despois de facer a mili no campamento de Parga, non? Moi cerquiña da túa casa, pois xa che deixaron un pouco máis, non profesionalmente, pero pudestes presentarte a un concurso que había no Café Central de Lugo. Sí, sí. Era na Cafetería Centro, ali foi onde empecé, nun concurso que houve para cantantes noveles, e ali empecé. Ali empezaches, e aquelo dou chás para irte a Madrid e presentarte nun concurso nacional que foi moi importante, que se chamou Gente Joven. El foi finalista. Hai unha foto aí, non me parece? Sí, sí, creo que temos unha. Aí aquí está, sí, señor. De Gente Joven. De Gente Joven. Bueno, aí foron moitos galegos. Aí está Lolo Castro. Sí, señor. En esa final éramos 4 finalistas e 3 éramos galegos. Ves? Aí está, E algo máis importante, que isto. Vostedes saben que hai unha cantante galega que tamén hai moi pouquiño, actuou na televisión, nun concurso, cantou en galego, cousa que, en fin, a todos nos encanta. A Sabela, dis, a rapaza de... Sabela, sí, pero Lolo Castro hai tantos anos, en Gente Joven, non só cantou, dixo, eu quero cantar en galego. E cantou en galego. Sí, cantei en galego, además, unha canción composta por min. No ano 82. Que daquela... Ano 80, sí. Si non era habitual, e fora menos, claro. Non era. Bueno, el tiña 27 anos cando se incorporou xa a música como profesional. Habitualmente a xente empeza antes. Sí, generalmente sí. Bueno, empezaches ademais con orquestra das grandes e das boas de Galicia, Orquestra Montes. Sí, Orquestra Montes de Pontevedra. E foches entrando noutras orquestras. Bueno, despois sí, fun para a Orquestra Mallo da Coruña. Estuve tamén na Orquestra Poceiro. Estuve na Orquestra Trébol. A Trébol, mira, estás na Trébol, estás nesta foto que temos por aquí. Sí, falamos de nomes moi importantes, Trébol, además, Mallo... Pero mira que grandes músicos. Mira, Antonio Cavalar, Pedro Cavalar, por aquí Jacinto que de Borneiro, que tocaba o piano. Paredes. Pero isto... Tino, Javi, Paco Pena. No, grandes. E a rapaza, que hai unha rapaza que foi a primeira rapaza que houve na Orquestra Trébol, está hoxe sentada aquí polo medio do público porque é a miña dona, está ali. Anda! Como se chama? Amparo. Amparo, un placer que nos acompañe. Moitas gracias, Amparo. Aí está Amparo. Moi ben, pois como imos un poquinho sí, que se nos marcha o tempo, claro. O único que quero dicir é que homes como a Lolo Castro son imprescindibles para a música galega, porque primeiro os presentadores libéranos de moito traballo, porque cando falas unha persoa como Lolo Castro non se pregunta e tengo que cantar en gallego. El xa sabe que se ven a galega o normal é cantar en galego. Se estamos en Galicia, estamos entre xente que falamos galego habitualmente. Eu por que vou cambiar de idioma para cantar se estou falando en galego habitualmente? Mais... Na final de Gente Joven, despois de cantar, fixeron unha entrevista po periódico de Ceuta, porque a grabación fixos en Ceuta. Primeira pregunta, e usted por que canta en gallego? Eu ejercín de galego e dixenlle, é Frank Sinatra porque canta en inglés. Pues estuvo moi ben a contestación. Tal cual, igual, verdad? Por que non? No, é que hai ademais un detalle que a mí me encanta, que é moi fermoso, que eu quero salientar esta noite. A ver se Xosé Ramón Galloso está de acordo comigo. Lucía Pérez acaba de cantar unha canción do grupo Xocoloma preciosa, Terra. Supoño que será da autoría de Xosé Luis Silva Romaní, que foi o gran autor das cancións de Xocoloma. Se nos está vendo, que saiba que nos lembramos del e da súa obra, claro que sí. Pero o que vai facer agora Lolo Castro é facer algo parecido. E vai cantar tamén unha canción dun gran artista galego. Se ese artista está vendo agora o lugar dirá: pero como vai cantar unha canción miña con ritmo de merengue se eu nunca compuxen merengue ningún? Non, Xil, ti non compuxeches ningún merengue. Compuxeches unha canción que se chamaba María, moi bonita, pero Lolo Castro, que ten amigos moi bons, ten un amigo colombiano que dixo, esta canción galega podíamos poñer ritmo de merengue para bailar en fin de ano, sería boa. Sí, efectivamente, un rapaz que se chama Freddy Valencia, que está ahora en Colombia, lle pedín que me fixera un arranxo ao ritmo de merengue e saliu o que vamos a escoitar agora. Para fin de ano que estamos aí xa. Pois van ver vostedes que maravilla. Pois buena, que ven. Unha canción galega pasada polas mans dun colombiano. Moitísimas grazas.
e interpretada por un lucense de pro, Lolo Castro. Ahí están. Lolo Castro. Feliz ano a todos. A merenguear. Qué pena me da ver ahora cuando por mí pasas, María. Donde vaya que la belleza que en ti conocerá un día. Parece como se afrociña de aqueles teus beizos mochará. Porque deixaches ir morrendo a seiva do teu corpo, María. Que razón poideche ter para non deixar de sufrir? Por que non buscas amor para poder ser ti feliz? Ahora coa miña presenza vou a ver si poido que sorrías. O tempo xa vai esquecendo e atrás non volta máis nunca. De aquel amor fermoso e doce que un día tuvemos nosotros. Quisiera ver para sentirlo, el que te sentirás conmigo. Para ver si así poderá quitarche a melancolía, pero otra vez o sorriso que antes tiñas, María. Ahora coa miña presenza vou a ver si poido que sorrías. O tempo xa vai esquecendo e atrás non volta máis nunca. De aquel amor fermoso e doce que un día tuvemos nosotros. Quisiera ver para sentirlo, el que te sentirás conmigo. Para ver si así poderá quitarche a melancolía, pero otra vez o sorriso que antes tiñas, María. Bravo. Lolo Castro, dende Lugo. Que Con esta María noite estaba. nos trouxo Xosé Luis Blanco Campaña. Gracias, Lolo. Feliz ano. Feliz ano, moitísimas Aquí temos grazas. con nos outra vez a Diego, Noelia, Mabel e Ana Celia. Estuveron cantando así, Sí, señor. para salir ao escenario un pouco Bueno, máis. vamos É que é a moi facer un- importante o quecemento, Verdad.